Hoxe, Televinta chegouse ato colexio Xoán de Requeixo para ver como iban os ánimos no inicio deste novo curso. Normalmente, os pais agradecen este momento que lles permitirá, a partir de agora, ter máis tempo para eles. E tamén os avós, xa que en moitos casos son os encargados de coidar os cativos cando os seus pais están a traballar e os máis pequenos aínda teñen vacacións. De todos os xeitos, sempre hai excepcións. Non estábamos ben con eles, Elie. Bueno, con ela especialmente. E a pequeniña que? Ten ganas de empezar o cole? Fala allí. Ai, ten vergonza. Non queres saber nada. Estefanía. A pequena que? Ten ganas, entón? Si, xa leva todo 2 semanas dicindo que vamos ao cole, vamos ao cole. Pero moi ben. Espero que o leve ben, vaya. Ahora unha cousa é dicilo ali na casa e outra aquí. Polo que puidemos observar, apenas houbo choros e a maioría dos cativos tiñan ganas de empezar. Tens ganas de empezar o cole? Si. Sí. Por qué? Pásalo ben aquí. Sí. Tes moitos amigos. Sí. Sí. E despois facer os deberes, poñenche moitos deberes. Bueno, bastante. Sí. Conoces a profe deste ano? Ou é a mesma do ano pasado, non sabes aínda? Non sei. Ganas hai, aínda que custe explicar os motivos. Contame, tes ganas de empezar o cole? Sí. Por qué? Por ver os amigos, o mellor? Sí. Facer os deberes despois? Sí. Amén. O de facer deberes posiblemente non lle guste a todos. Aquí temos a unha cativa que se sincera. Temos ganas de empezar o cole? Bueno. Regular, non? Sí. Pero agora cousas boas. Que cousas boas e que cousas malas ten volver o cole? Que hai que traballar moito. Cousas boas, cae o recreo. Outra cousa que non gusta é o de madrugar, aínda que en algúns casos custe menos por estar xa feitos. Pois non, no meu caso non. Non? Non. Xa estamos acostumados. Xa estamos acostumados. E aquí hai ganas de empezar o cole? Sí. Sí? Tens moitas ganas de ver os amigos? Sí. E os motivos para iniciar contentos esta volta continúan, uns con ánimo de estudio e outros con ánimo de xogo. Para traballar e aprender máis. É a terceira vez que salgo en televisión. Hola, buenos días, soy Diego. Yo Antón. Yo Antón soy. Yo Pablo. E ti tens ganas de empezar tamén? Sí. Pero por qué? Porque podo jugar al fútbol en la pista e en el pabellón. Por último, as palabras dunha mestra que, male a súa experiencia, comparte a inquedanza dos seus alumnos. Super nerviosísima, ainda que levo moitos anos traballando, hoxe o primer contacto de puro nervio e con ganas de velos, porque xa estuvemos o ano pasado xuntos, e entonces, bueno, este primer día, despois de tantos días de vacacións, pois é un pouco difícil, porque eles deixan a súa casa, van estar comigo, despois de 2 meses e pico, e bueno, un pouco nerviosos. Os nenos como están? E ahora que acabo de ver así algún, bueno, hai algún que ainda está bastante nervioso, con unhas lagrimiñas nos ollos, separándose do seu papá, da súa mamá. En cambio, outros con moitas ganas de volver a encontrar os outros nenos, de estar, pues, comigo tamén, porque non, e estar no colegio.